Ti non esteas preocupada, ti non esteas preocupada. Xa verás como aquí se amaña todo. Definitivamente non ten solución. Non teño papéis. Son un inmigrante ilegal, mijito. Normalmente, conceden o permiso de residencia cando o inmigrante casa con alguén do país. Entón, se alguén casase con ela, concederíalle inmediatamente a nacionalidade. Síntome canso, Berta. Cada día me custa máis erguerme da cama para ir á escola. Sí, eu recordo tamén o moito que me custaba a min erguerme para ir á escola. E non sei eu se os teus alumnos lles pasará o mesmo. Son o vosso mestre novo. É o mellor que podo facer. É unha boa oportunidade para min. E tamén para Ana. Ten que estar moi namorada para non querer separarse de ti, Agora ajustache, non? Xusto agora cando está con outra tía. E vai marchar con ela, vai ajustache a ti. Como so de las mulleres, Xurxo sí que é un bo maestro. É moi guapo. Aprendí máis con el nunha clase que con Don Florencio en todo o curso. Os nenos. Deixolles contar chistes na clase para que non me dean moita vara. Este é o sitio máis aburrido e apartado do mundo. Estame pedindo que case contigo. Sí, non. Sí, non sei. Sí. Queres casar comigo? Sinceramente, agora mesmo non podo imaginar a vida sen ti. E cando penso no futuro, non? No que farei e onde estarei mañá e pasado mañá, pois sempre apareces ti. Todo isto é para preguntarte se queres casar comigo. Andrés, non quero que interpretes mal o que che vou dicir agora. Non é que... encántame que mo pidas, pero hai que lle dar tempo ás cousas. Dille a Paula que sigo querendo, vale? Dime que non marchou. Agora mesmo, Paula. Dixo que non lle daba chegada a hora de marchar daqui. Mira, castigado, vai para a clase. Nós pensábamos que era menos que Don Florencio. Pensas que vai volver? E logo non. E se non volve, vou non buscar onde estea. O que faga falta. Por non che aturar todos os días chorando, Pauliña. Celia, presento-te ao meu mozo, Andrés. Ia sendo hora, Esperade. Ímolo facer público. Celia. Atención todos. Gústame verche traballar, Evaristo. Ai, sí, non? Sí, sempre me gustou ver a xente así facer grandes esforzos físicos, sabes? É tipo que non coes un sacho e baixes un pouquiño o lombo tamén, A que máis quixera eu, pero teño un bajo. Non. É pola actividade física, a actividade que teño sedentaria, entendes? Que a abogacía, máis os negocios, cousas que degradan o corpo. E mi que é difícil degradar un corpo como o meu, Pero... Home, que agendiola. Isto non é unha pataca, Que pasa? Ladislau, mira pa aquí, Mira. Un cráneo, non? Oi, lagarto, Un morto, Evaristo, isto é un morto, Non, moita cara de vivo non ten, non?
É que facía un morto na túa leira, Ti que fixeches? Eu non fixe nada, Afástate de min, A mí non me di... La di xa estaba aquí, Sí, pero se estaba aquí, que facía un morto na túa propiedade, Pregúntame a mí, me. Se cadre é a vítima dun asasinato, Pois, ala, é mellor enterrala outra vez, xa está, Non! Meu pobre, se cadre ainda o coñecemos en vida, Non, eu con esa cara non coñezo de nada, Ala, vámonos a enterrar, Como vas a enterrar, home? Non ves que pode ser a prova dun crime, o corpus delicti? O corpus de Christi? Deliti, home, deliti, o corpo do delito, Ajá. De Christi. Ereche. Ereche será. Un cafecito? Lindiña, Ajá. case que vou facer reconto das cervexas, saber o pedido que facemos Xa o mañá. fixen eu, papito. Con 4 caixas amañámonos. Pois daquela, mira, case vou facer as contas e deixamos os libros... Tamén o fixen. Había un erro na caixa do sábado, pero xa o corrixen. O sábado é o que ten, non? Sí. Belinda, posme outro café. Como non? Gracias. Belinda, cóbrasme. Sí. Oye, Belinda, adaptouse isto bastante rápido, non? Bastante, disque. Vai a todo Filispín, che. A todo que? Vai, quero dicir eu a todo Filispín que vai demasiado rápido, que é demasiado xa. E que? Que pasa? Hombre, non pasa nada, pero que fai alo traballo todo, Andrés. Fai os pedidos, leva as contas. Fai a caixa. Cociña. Limpa que queda todo como a patena. Quedache máis tempo libre, a ti? É para que che quero o tempo libre, che? Non sei, para... Para? Mira, xa toparás algo para ocupar. Já toparei, disque. Marcho. Vémonos, meu. Cóbrasme, Belinda. Sí. Muy ben. Hasta logo. Que tal, Curriolo, que? Mal. É lo que? Mal de amores, non? Mal de amores, que me dera. Gracias, Berín. Couto que quer vender o barco. O casador? O cazador. É que é o cazador, chico? O casador é un barco de Couto que é onde traballa Maco, e lo? Eu traballaba. Agora quer se desfacer dele. Eu que? O paro ao lago. A facer amigos. Tamén é... Ai, ti tranquilo. Xa verás como atoparás algo. Claro. Tranquilo. Vende o casador. Vende o cazador. Mira, tío, o mellor barco de todo Porto Sás. Sempre me gustou a min ese barco. Como é que Ramón quere vender o casador? Eu que carallo sei, Petroliño? Querer acabar de enchelo. Saco que sei eu que ten ese home na cabeza. Mira, tío, o casador, o mellor barco de todo Porto Sás. Pero mira unha cousa, ti estate tranquiliño. Porque o mellor amaño do algo para ti e máis para min. Tiña razón, Berta. Pasou unha ciática e a depresión. Alégrome ben. Non estaba deprimido. O que estaba era canso de dar clases. Pero realmente malo sería que os alumnos se cansaran de min, non? E que vas facer? Xa o fixen. Deixo as clases. Son o novo director da escola. Enhoraboa. Gracias. Síntome moito mellor desde que tomei a decisión. Especialmente porque foron os meus compañeiros, os outros mestres, os que me elixiron. E os rapaces sábeno? Sí, dixeron que lles daba moita pena que deixara as clases e fixeron algo parecido a unha despedida. Foi emocionante. Vexote moi animada. Pois sí, empecé un período de cambios na miña vida e parece que non son capaz de parar. Cambiei de traballo, cambiei os mobles da casa, ata cambiei de coche. Merquei un novo. Carai, parece que o soldo de director dá para bastante, Non vayas pensar. Non. O soldo é prácticamente o mesmo. O que pasa é que levaba tempo aforrando pro coche e pareceu o meu mellor momento. E quen te vai sustituir? O mesmo que me sustituiu cando estiven enfermo. Xurxo? Sí. Vai quedar definitivamente en Portozás. Eu pensei que o que quería era volver para Santiago. Pois ou cambiou de opinión ou non tiña máis onde elixir. O caso é que Xurxo vai ser o meu sustituto. Ti que opinas del? Home, eu coñecino pouco, pero parece simpático, non? Un pouco descentrado, pero simpático. O que me preocupa é como recibirán os rapaces.
Sí, porque ele xa tivera problemas, non, con eles. Vai ter que gañar a súa confianza. Pero iso xa é traballo dele. E cando chega? Incorpórase hoxe mesmo. E así acabamos o noso programa. Deixámolos cun pouco de música e a continuación Paula Couto coas noticias de Portosás. Que tal? Moi cansa, María. Desde que marcharon Chano e Ana para Santiago non dou feito. Pois tens que buscar alguén que che bote unha man. Non Xa. podes levar a emisora ti soa. Dimo a mí, se paso todo o día aquí metida. Pero ninguén ten tempo para axudarme. Pois así non podes seguir. Vas a acabar desquiciada. Xa. Non sei se cadra era mellor que deixase a emisora por unha temporada. Ata que atopa alguén máis. Ti penso. Vale. Eu marcho. Vémonos despois. Veña, María. Hola, está Chano? Non. Es Paula. Hola, Ana, non che coñecía. Que tal todo por aí? Mal. Estou en moito traballo para unha persoa soa. Sentía sen Chano non me remexo. Pobre, eu xa o imaginaba. Que tal vas por Santiago? Moi ben. Chano pasa todo o día no periódico. Están moi contentos con el. Que ben. Estamos moi contentos. Chano e Maisea facémonos moi ben a vivir xuntos. El é un pouco desastre, xa sabes, pero eu xa me acostumei. Moi ben. Bueno, Ana, deixoche que vai acabar o disco. Dille a Chano que chamei e que me chamen canto poida, vale? Vale. Ata logo. Adeus. Seguen na sintonía de Radio Portosás. A noticia máis comentada do día é o achado dun cranio na leira de Baristo Currás. Aínda non se sabe a quen pertenciu, pero as primeiras hipóteses apuntan a que é da víctima dun crime. Sí, Moncho, podería tratarse dun crime, Non, o cráneo atopouse aquí na leira de Baristo Currás. Quen? Evaristo? Un pobre home, un perseveiro honrado a carta cabal, Unha reportaxe vivente. Sí, cando queiras. Ala, taló. Con quen falabas, tío? Con Moncho Castro, un xornalista de Santiago, amigo meu. Ajá. Pois sabe lo que? Isto non vai traer nada bo, Ti confía en min, cun par de fotos máis xa verás. Ponte aí. Non, aí non quedas ben. Ponte pa lá. Pa lá. A ver. Quieto aí. Aquí. Quieto aí. Aí va. Animado, xuís, alegrías do forense, Pitusa e a Garda Civil. Me cajena, o xuís, o Florense, a Garda Civil e a carabina de Pitusa. Bos días. Foi culpa deste, xuís? Pete, que dis? Señor xuís, señor forense, Pitusa, outras autoridades. A ver, Currás, que fixeches desta vez, ó? Eu nada, Eu cando cheguei isto xa estaba así. E como atopastes? Sachando. Estaba eu ás patacas e no sitio dunha pataca ben esa cabeza, xuís. Señor xuís, non irá querer na palabra deste estafador. É un respeto, Pitusiña. Que está diante da Garda Civil, E atopastes algún indicio de que alguén remexera na terra recentemente? Non, aparentemente quen enterrou o cráneo fixo hai bastante tempo. Xuís, será un morto dun asasinato? Home, non sei, poderían ser os restos dun crime, pero... Eso aínda non o sabemos. Xa, pero é que ten que vir ninguén enterrar cadáveres á miña leira, señor Florense. Señor xuís, a min pareceme que tiña que interrogar a Currás. Pitusa, tranquila. Polo de agora, o forense vai levar o cráneo para analizalo, despois xa investigaremos que non enterrou aquí. Por min, leveno todo, se quen, Eu non é... Si, se necesitades calquera cousa, Andrés, xa sabedes onde estamos, non? É que quede ben claro que eu non fixe nada, Eso nunca vai quedar claro, Currás. Isto xa está, señor xuiz. Ben, pois agora só falta facer as probas e a ver se descubrimos a quen pertencía o cráneo. Veña. Se queren aproveitar para levar unhas pouquiñas patacas... Non, gracias, Non sean apañadas, son como a cabeza, marchar. Mire, xuís. Mire que boas son. Ai, pois hai un par de kilos ainda levaba, botei. E o que vas a levar con elas, ó. Vai para aquí, ó. A que non che dou a foto? Veña. Couto!
Ah, que tal, Petróleo? Que tal, Ramonciño? Sí, señor. O Casador, Sí, señor. Moitos anos navegando. Un lotazo deles, sí, señor. E mira unha cousa, podeche facer unha pregunta? Ti dirás. Como é que vende o Casador? Porque teño máis barcos e estou seguro de que lle vou sacar un bo preso. Sí, ó. Pois sabías que... Vaya, que teño intención de volver ao mar, Ramón. E iso por qué? Eso porque eu que sei, che. Estando Belinda no bar, eu non fajo nada en terra. Non fajo nada de nada. E a mí tírame ao mar. A mí o que me gusta é pescar, che. Pareceme boa idea. Queres que che busque algo? No, grasiña, Ramón. En principio, teño intención de instalarme pola miña conta. Va a ser armador? Sí. Só ben, Petróleo armador. E xa teño pensado no mariñeiro que vou contratar. Manjui. Porque claro, agora que ti vende o Casador, queda no paro, che. Manjui é un bon mariñeiro. Aprendiu rápido. Sí, ó. E o que lle quede por aprender xa aprenderá comigo. Perde coidado. E mira unha cousa. Claro, do que teño falta eu agora de barco. Xa, e tes pensado algo? Sí, vaya, tiña pensado que... Case que che compraba eu o Casador. É unha boa elección. E canto ofreces por el? 5 millóns. E non me pidas que relé, Ramón. Coñecémonos moi ben os dous. E por que o Casador e non outro barco? Porque o Casador é o que é o que me gusta a min. Sempre me gustou a min o Casador e... Ainda por riba Manjui coñece como a... eu que sei, como a ninguén. Ti sabes que eu vendía o Casador case regalado. Pero... Pero que? Teño a venda palabrada. Ai, que Ramonciño é. A quen lle tes a palabrada? A un de Cormelle, Xan Marsoa. Xan Marsoa de Cormelle, disco. E canto che dá? O dobre. 10 millóns? 10 millóns eu non podo igualar esa oferta, che. Eu prefiro que o leves ti. Porque é amigo meu antes que un de Cormelle, pero xa sabes como son os negocios. 10 millóns. Teño que pensar moito, Ramón. 10 millóns, Petróleo. O único que che pido é que iguale a oferta e o barco é teu. Enhoraboa pola túa decisión de volver ao mar. 10 millóns. Xa falaremos, Ramón, xa falaremos. E quen será o mestre que sustitúa a don Florencio? Con tal que non se sei igual que o último sustituto, xurxo. Non creo que volva por aquí ese, Ao mellor venos unha mestra, Unha noviña, que acabe de sair da facultade. E que estea boa. Sí. Porque as que temos por aquí parecen sacadas de Transilvania. Non volvades con esas, Sam. Mira, o importante é que cando chegue o mestre ou a mestra deixemos as cousas claras desde o principio, Aquí mandamos nós que somos máis, Eso pareceme ben. Non sei quen será o sustituto, pero non parece moi puntual, Mellor. Hola, rapaces. Ai, non. É vostede por aquí? Son o vosso mestre. Vou sustituir a don Florencio. Non é sempre. Iso parece. Antes de empezar, quería vos propoñer algo. Esquezamos lo que pasou a última vez que estiven por aquí. Imos empezar desde cero. Que vos parece? Idesmo poñer difícil, non? De acordo? Sacade os cadernos e tomade nota. Sería mellor que nos dase clase Freddy Krueger. Ve, Petróleo, Belinda está levando vale la soa, Oi, mira, por aí. Con esta muller aquí estou prácticamente no paro, che. Belinda aquí sí. E ti que tal pola radio? Sen Chano nin Ana. É o fatal. Se tiven que deixar unha selección de música grabada para sair un momentiño. E hoxe peor que outros días. Aló? O asunto do cráneo que atoparon na leira de Currás. O que non atope Currás non aparece máis. Non, é que se sabe da cabeira. Diz que están analizando aínda. A ver que atopan. Vais armar un liazo... Home, estando eses dous polo medio, lío tes. E tanto. Que ben, non sabes. Levo toda a mañá recibindo chamadas.
de periódicos, de emisoras de radio, de televisións. Moi ben. Televisións. Vais a ver que periodistas veñen, non? A ver se están potables. Marcho que teño que traballar. Teño que Veña. facer unha enquisa sobre o caso entre a xente de Portosas, ven? Veña, hasta logo. Vémonos. Outra, veña. A ti que me dixías antes a mí? Ah, se lle comentaches a Belinda que ias comprar. O meu... Eu ainda non llo dixen, porque claro, que Couto pide unha morea de cartos e esta muller terá algo que dixir tamén. Me non vai dixir, son 10 millóns, petróleo. Xa, pero dis que ten unha oferta dun tal Jean Marceau, de Cormelle. Ti coñécelo, Jean Marceau? Jean Marceau? Non me son. É que, pero hai que falar ese home, leva o rejo, que iso non é así. Xa, eu estou pensando en... Non sei, en botar contos outra vez e facerlle unha contraoferta, pero... Contraoferta? Non lle ríes ningún peso máis do que vale ese barquiño. Xa, Manjo, ti tranquilo. Eu compro o barco e enroloche como me chamo petróleo e acabouse. Xa está, veña. Veña, aí está. Sabes que xa saquei do roupeiro a camisa aquela que levei, aquela que che contei no Cabo de Buena Esperanza, non sabes? Ai, a que che regalara aquel pirata que tiña un ollo torto. Levei esa camisa a mi madriña. Por medio mundo, unha camisa así de cadro pequeno, unha cousa. Que tal, lindiña? Ben. Todo ben, non? Sí, Mira unha cousa, unha curiosidade de... De onde sacache o trapos? Fixena co farrapo dunha camisa bella, mugrosa, que tiñas por aí tirada, mi amor. Nada, tanto ten. Vi o medio mundo, Que Berta, que se sabe do cráneo? Pois nada, o forense acaba de velo e levouno para analizar. Pero hai algo que é seguro. Hai algo que seguro, sí. Que cando eu cheguei, xa estaba ali, Que pesado és? Deixa falar. Está ben. O que é seguro é que non é humano. Pois o que tamén é seguro é que tampouco é de can, Que non é humano. Pois eso pode mellorar as cousas, Disti? Home, se cadre o cráneo dun extraterrestre. Ladislao, non é dun extraterrestre. A ver, repite comigo. Non é dun extraterrestre, porque senón a sesión no hospital coincidiría coas atopadas en Roswell no 45 ou en Nevada 51 e ademais teria que haber restos da nave pola zona e non había. Como ten a cabeza, Xa sei. Xa sabes o que é? Pode tratarse do cráneo dun homínido, non? Anda, deixa de dicir despropósitos. Como vai ser dunha miña, me deixa de ser despropósitos. Dun homiño non, Evaristo, dun homínido, un antepasado do home. Ao supoñer un tatarabola. Non, moito máis longe, estamos falando dun elo na cadea evolutiva do ser humano. Ti quen és? Darwin, vido a menos. Algo como o home de Cromañón, o home de Atapuerca, o home de Neandertal, eu que sei. Me cajín tal. Iso queda aí cerca de Cormello, ao norte, non? Vai dai, estamos falando de millóns de anos atrás, entendes? Se cadre ese é o elo perdido aí. Dice que é un caso perdido. E podería resultar que, efectivamente, en Portosás houbo asentamentos paleolíticos. Terra chamando a Ladislao. Ten sentidiño, anda. Ladislao chamando a terra. Se cadra, millóns de anos nos contemplan desde os ollos dese cráneo, E ti sabes o que pode valer iso? Eu non dou nin 5 pesos por ela. Centos de miles, Evaristo, millóns, se cadra. Xa se voulle chamar o home de Portosás. Ai, ti non tes remedio, Faite mirar. Alto aí, O nome, poño eu, que estaba na miña leira. Perico nos palotes ou que quira. Vai, contestador. Paula, son Ladislao, teu irmán. Oiches, o cráneo non é a proba de crimen ningún, Trátase dun resto arqueolóxico. Berta, cando devolvan, o cráneo é noso, Noso? Como noso? Paula, o cráneo é meu, Que estaba na miña leira. O teléfono. Alta con boa letra, O teléfono é meu. Toma. Non lle fagas caso. Outra vez Xurxo. Outra vez ese falso, ese borde mal encarado. O meu de mestre, a escola vai ser un pesadelo. Vistes como empezou as clases? Si, ó, mandando os deberes para 2 meses. E o peor de todo é que dentro de 2 semanas imos ter un exame. Había que protestar, E a mellor que non protestas, Si, ó, tipo de que tiveches con ele outra vez, leva a Clara con Xurxo. É que? Foi el quen dixo que non nos saturaba, que quería marchar de Portosás. O que non entende é para que ven para aquí. Porque non atoparía traballo en Elm Street. O caso é que temos que aguantar todo o curso. Non. Hai que facer algo para convencelo de que marcho. O que? Empezar a guerra. Veña, vinde.
Hola, Pepe, podoche facer unhas preguntas para a radio? Sí. Xa sabes que apareciu un cráneo na leira de Evaristo Currás, non? Sei. Pensas que o que din é certo? Que son restos dun home prehistórico? Esa cousa de Ladislao e Evaristo, que se a cousa ven así, é mellor que lle chamen home de Portosás. Vale, moitas gracias, Pepe. Deus. Ei, hola. Que tal? Moi ben. Tiña ganas de verte. Sí, eu tamén. Deu xa no meu recado. Non, que recado? Falei con ela esta mañá. Dixenlle que me ia volver tola ca radio soa. Pois non me dixo nada. Tanto ten. É que, volves para quedar? Non vim por traballo. Teño que facer unha reportaxe sobre o cráneo ese que apareceu na leira de Currás. E vas estar moito tempo? Un par de días ou así. Despois teño que volver para Santiago. É que, vaya notición, non? Currás atopa as probas dun asasinato. Non foi un asasinato, home. O último que se sabe é que poden ser os restos dun home prehistórico. O home de Portosás. En serio? Pois iso mellora a noticia, non? Ata podría ir en portada. Has de ver, Portosás vais a facer famoso. Alégrame de verte. Eu tamén. Que lle viñas? De facer unha entrevista, Pepe? Sí. Para a radio. Xa verás, meu, cando nos devolvan o cráneo verdadeiro, vai ser como a primeira pedra do noso propio museo arqueolóxico, oiches? E haberá que cobrar entrada, claro. Home, non. Por suposto. Pero de momento temos estas réplicas do cráneo bonitas e baratas, biches? Cráneo igual a 500 pesetas. Eso é de balda. Mercadotecnia, meu, é o futuro, entendes? Pero máis negocio vai ser, xa verás, cando nos devolvan o cráneo verdadeiro despois de lle facer as probas, Ladislao, tamén non me dixes que non é emocionante, sobre todo para mí. O que? O que? Atoparon un antepasado na miña leira. Home, claro, o Evaristopithecus. Metade home, metade percebe. Imagínalo coa rasqueta de Siles, mima. Hola, boas. Bos días, alcaldesa. Hola, alcaldesa. Pitusiña, que milagro ti por aquí. Que se supón que é isto? Mullar grelos, non ves? Mercadotecnia, Pitusa. Réplicas do home de Portosás e fotografías exclusivas. 500! 500 por eso. Pero titulaches ou que? Porque estamos de boas, Aí está. Ainda que lavamos máis o preso. Teredes que pagar máis cando teñamos o cráneo verdadeiro, aviso, Que home. Non pensaredes que alguén vai pagar por ver uns osos vellos? Uns osos vellos? Pitusiña, que falta de ignorancia, O elo da cadea do Evaristopithecus é lá. Con esa explicación tan científica, a cousa cambia. A mí o único que me interesa do vosso cráneo é que lle dá publicidade a Portosás. Así, Sí, sei de boa tinta, que a prensa está moi interesada neste home. En canto cheguen aquí, vailles custar distinguilo elo perdido. Eu, desde logo, pagar non pago ningún peso. Nin eu. Que vos cundo o chollo. Imos, Pitusa. Adeus. Que soberbia, apretadas. Ainda de levar co cráneo na cabeza. Imagina. Pois sí que empeza a ver o negocio, Hai cultura, Evaristo, entendes? Esa lacra, se vai ao mundo. Que falta de ignorancia, coño. Has de topar traballo, Mangui, xa verás como si. Ten que haber outros barcos nos que poidas embarcar. Barcos en Portosás hai abondos para me embarcar, Pasa que xa me fixera a idea de embarcar con petróleo. Veño. E sabes se Ramón xa lle vendiu o barco a ese armador de Cormella? Eu de Cormelle fixolle unha oferta, María. Fixolle unha oferta, pero me parece que ainda non firmaron nada, ningún nin outro. Daquela ainda o podes intentar. É que son moitos cartos do noso señor, Andrés. Son 10 millóns, eu non os teño, xa. Ni nos ten, ni lle vas dar. Porque ese barco non vale 10 millóns, petróleo. É menos que o sin aparellos. E quen é ese de Cormella que lle fixo a oferta? É un tal Xan Marzoa, de Cormella. Eu non o coñezo de nada. Xan Marzoa? Xan Marzoa, pois a min soame de algo, Eu, desde logo, non o coñezo de nada. É que o que me dá rabia a min, María, é que un fulano de Cormella vai quedar co mellor barco de todo Portosás, che. Ti volve a falar con Ramón, a ver que che di. E que lle vou dicir? Que me vai dicir ele a min? Que non teño cartos abondos. Xa, pero ti espera. Ti espera porque a min ese Marzoa soame de algo.
Quero facer algunhas indagacións. Non me fío nada de Ramón. Non, que va, fío meu. Sabes o que me está dicindo esta xente? O qué? Se ti serías capaz de limpar la barra do petróleo ca camisa de Marco Polo. ¿Cómo? Tú tienes una teja corrida, ¿no? Eso foi o que lles dixen eu, que tiñan as tellas movidas todas. Pero por se algunha vez se che pasa pola cabeza, tes aquí trapos para 100 anos, sin tocar camisa ninguna. Tú estás revirado, ¿no, Petróleo? Estás un poquito tocado aquí. Ti sabes de quen era esa camisa? De Marco Polo. Xurxo está contra nós. Sí, non nos vai deixar respirar en todo o ano. Si, pois a mellor defensa é o ataque. Que lle queres facer? Eu o que quero facer é darlle a razón, ó. Non tiña ganas de marchar? Pois agora vai ter ganas de marchar, pero abondas. Eso soa ben. Si, hai que pensar nalgo que lle podamos facer. Unha que non esqueza. A ver, que lle podemos facer a Xurxo para molalo ben? Non ir a clase. Esa xa a teño moi gastada. Poñelle chinchetas na cadeira. Outra vez con eso. Pois que van Florencio funcionar, Si, pero con Xurxo o que hai que facer é algo máis contundente. Entendes? Atámoslo a un cabalo de carreiras e arrastrámoslo pola vila. Vino nunha película. É unha boa idea. Pero o que queremos facer é que marche, non matalo. Metémoslle un alacrán no pantalón. Ou agachámoslle a colmea de abellas no váter. Estades tolos. O mellor é falar con ele. Aquí non hai nada que falar, O que hai que facer aquí é pasar a acción. Pois a mí non se me ocorre nada. A mí acábaseme de ocorrer unha boa idea. Sí. Conta. Digamos que é algo clásico. Destas cousas que nunca pasan de moda, entendedes? Pois, eso sí que ten mala pinta. Peor pinta vai ter cando fajamos o que teño pensado. Entendes? Así que veñas, vamos. Aquí atopouse o cráneo do home de Portozás. Fotos e souvenirs exclusivos na tenda de efectos navais de Ladislao Couto. Pero como se nota que isto leva marca da casa de Ladislao Currás. Pero é unha bomba, Ademais, esta é a primeira reportaxe que me van deixar firmar co meu nome. A historia do home de Portozás, por Chano Morais. E voulle facer unha entrevista a Currás. Parece que che vai moi ben no teu novo traballo, Sí, os do periódico están confiando moito en min. E que tal o demais? O demais que? Que tal con Ana? Ben. Só ben ou moi ben? Home, o normal. Se che digo a verdade, aínda nos estamos coñecendo, así que... Pero xa vivides xuntos. Sí, igual fomos un pouco rápido demais. Logo non van tan ben as cousas. Non. Home, sí, estamos ben xuntos. Só necesitamos un pouco máis de tempo. Pero Ana é unha rapaza estupenda, Sí. Acabaches xa coas fotos? Sí, xa está. Tes algo que facer? Si, teño que ir á radio, ti? Eu vou ir pola tenda de efectos navais para falar co teu irmán e con Currás. A ver se consigo algunhas fotos do cráneo. Sí, esos dous a quitar un negocio desto do cráneo. Pero iso ainda mellora máis a miña reportaxe. Ai. Nada, man. Unha ruína, Ningún cliente. Non te desanimes, home, xa verás. Cando o home de Portozás aparexa na prensa, isto vai se encher de antropólogos e de estudiosos que pagan o que sexa, home, por ver o cráneo. Hola. Hola, que tal, Roxo? Home, Chan, estás de volta? Non, vim por traballo. Estou facendo unha reportaxe sobre o cráneo ese que topastes. Sí. Unha reportaxe, para quen? Para o periódico ese no que fago as prácticas. Mira que ben. Evaristo, dalle aí un par de fotos. De balde? Home, claro, é a prensa. Toma, dúas, E tes, ante ti, ante os teus 4 ollos, o home de Portozás, un antepasado probablemente paleolítico do Homo sapiens. Ui, pero estas fotos están moi ben. Non sei. Que notición. A ver, quen atopou o cráneo? Eu. Na miña leira, claro. E a que profundidade estaba? A altura das patacas. Corta máis, corta menos, E que foi o primeiro que pensaches? Que era da víctima dun crime ou algo Dun crime non, dun asasinato. Que andan por aí como tolos. Pero despois a cousa foi se clarexando un poquinho e foi cando me dixeste que era dun home prehistérico e eu xe quedei máis tranquilo. Prehistórico. E cando vai sair isto publicado? Pois, en canto confirme un par de cousas.
Pero isto xa é en portada, En portada. Home. Vale, teño que marchar. Ata loguiño, e gracias, No, gracias a ti. En portada, oiches. Mima. Xa estamos na prensa, Evaristo. A partir de agora, a gloria. Que mala cara ten, saca de iso. Ai. Non sei se debín volver a Portozás. Xa te acostumarás, home. É que non é iso, é polos rapaces. Cando lles dou clase miran para min como se me tivesen medo. Dalles un pouco de tempo. É que non consigo comunicarme con eles. Xa sei que a culpa é miña. Pero non pensei que me custase tanto gañar a súa confianza. Ala, gañas. Ti ten paciencia, xa verás como melloran as cousas. Non, as cousas van empeorar. E o que non matura é Fito, porque ese é o líder da clase. Ui, mal inimigo atopaches en Fito. Oh, gracias, é xusto o que necesitaba oír. Non sei, igual é que non vallo para dar clase. E non has valer. O que pasa é que un día metiche la pata con eles e agora vaiche custar un pouquiño que se fíen de ti. É que non me ven como o seu mestre, venme máis ben como o seu rival. Non sei, se isto segue así, pido o cambio de destino. Xa verás como non é necesario. En fin, marcho. Gracias por escoitarme, Berta. De nada. Tes algo que facer esta noite? Sí. Claro. Vale, pois, adeus. Ata logo. Que? Segues interesado no meu barco, Sigo tal, home, non. Non vou seguir. Ainda non o vendiches, non é? Ainda non. Xa marchou o armador de Cormelle e prometiume vir mañán cos 10 millóns. 10 millóns... Saca de aí, Ramón, saca de aí, ó. E ti pensáchelo mellor? Xa. Algo pensei. Estive botando contas. E podo chegar a 7 millóns. Veña, ó. Xa che dixen que tes que chegar ata 10 millóns. Eu quero que quedes ti co barco, pero tes que entender que non podo perder carto. Pero non me toques ao xojete. Sabes máis de sobra que o noso señor que este barco non vale 10 millóns de pesetas. Ramonsiño, fai o favor. Agora mesmo é o que me ofrecen por el, así que ese é o seu prezo. Oi, que heredia de Ramonsiño. Facemos unha cousa. Pago-che o resto cando empece a dar peixe e a facer eu cartos. Veña, ó. 10 millóns e tes de prazo ata mañán. Ramón, Ramonsiño, coñecémonos de toda a vida. Sabes que quero este, que non quero outro, que Che. este. Non mesturemos a amizade cos negocios, Doucho casador polo mesmo prezo que o de Cormelle. Mas non che podo facer. Moitas gracias, Ramón. E acórdate, tes de prazo ata mañán. Despois acabouse. A ver, cal é o plan? Atención, vos vixiados que non nos vexa ninguén. E nós, picamos as rodas do coche de Xurxo, Estupendo. Un clásico, tíos, un clásico. Agora só nos falta saber cal é o coche de Xus. Sí, Hola. Hola, Dani. Ei, Dani, ti non saberás cal é o coche de Xurxo, o mestre novo. Pensa de ser este, non? Estás seguro? Aquí só poden aparcar mestres e empregados da escola. É un coche novo, está aquí desde que chegou el. Mira que xa o do Bedel ou o do de Xinaxe aquí. Que non, isto del. E vos por que vos interesa tanto? A nós, por nada, cousas nosas, ti tamén. Xa podes ir marchando. Non ha de ser nada bo. La, Dani, veña. Hasta logo. Vemos, Sí. Ei, vixiada aí, Agora. Veña, vamos. Benvido ao grupo escolar Neira Castro. Ai! Belinda, que che teño que dicir unha cousa. Que? Vai, que estive pensando eu que non sei, agora que estamos os dous no bar, pois... Queres volver ao mar? Sí. Quen che dixo? Ninguén. A que che parece? Ben. Pudeche comprar o barco de Ramón? Oh. Tamén sabes o do casador? Compráchelo ou non? Non.
Non, porque Couto ten unha oferta mellor que a miña e eu na podo igualar e teño de prazo ata mañán, así que nada e vai vender a un de Cormella. Anda, apaga a luz. O mellor barco de todo Portosás. Que? Pon algo aí de nós? Sí, aquí está. Atopan un cráneo enterrado en Portosás, na Costa da Morte. Segundo os primeiros indicios, podría tratarse dun resto arqueolóxico de gran valor. Bos días. Hola, doutora. Hola. Que? Sabes algo xa das análisis do cráneo? Pois sábese algo máis, sí? De feito, sábese todo. Por iso viña. Lárgalle que nos come intriga, É que non o ides crer. O voso cráneo é o dun orangután. Ah, non será o teu tío Finucho? Que va, non era tan feo. Anda, lí. Informe sobre o resto do cráneo atopado na leira do señor Evaristo Currás. O señor Evaristo, ese son eu, Pois, efectivamente, aquí di que se trata dun orangután. Un mono, lo? Dun mono, sí, Evaristo. Aquí tede o voso cráneo. Podedes quedar con ele, Valor arqueolóxico non ten ningún. E podes saber que facía un orangután na túa leira, mona? Eso dixo eu. O que facía na leira deste non o sei. O caso é que morreu, deixou un cráneo, e aquí o tedes, todo para vos. Non se ocorrería dixerlle nada á prensa, non? Pois case sí. Dixenllo a Paula. Ala, aí vai ela, non? Xa tiñas que largar a lingua a paseo, non? E agora que? Agora que fajo eu? Queresme dicir que fajo? Da igual eu dun homo sapiens, sabe? Será? Tens nada que facer no dispensario? Adeus. Ata loguiño. Favoriño, Susan. Que che pasa, papi? Levas toda a mañá sen abrir a boca. Nada, lindiña, que... É que Ramón véndelle hoxe o casador, o fulano ese de Cormelle, me acabouse a peseta. Tranquilo. Se haberá outro barco, non? E haberá muller, pero eu que sei. Eu quería ese. E non por min, é por Manjo, porque os dous nos gusta ese barco, e ainda por riba, curriolo. Coñece como se fose, eu que sei, a súa propia casa, era o tal, era perfecto o barco. Hola, que tal, Belinda? Hola. Boas noticias. Ai, ojalá, fanlle moita falta. É que hoxe ven ese Xan Marzoa de Cormelle a comprarlo ao casador. Pois diso precisamente quería falar contigo. Tía, mas eu falamos do que queres, Andrés. Teño a solución. Ven comigo, vamos ao Porto a falar con Ramón. Pero que solución vai haber, Andresín? Xa te conto polo camiño, veña. Irei, lindiña. Vai e sorte. Teño unha sorpresa para Ramón que xa verás que cara lle queda. Seguro. É increíble, Pois xa ves, Pero quen lle puide facer isto ao teu coche? eu que sei. O meu coche novo, ademais. Case non nos treara. Onte deixeino aquí todo o día e hoxe encontrome con que lle picaron as 4 rodas. Pois vai a broma. Estes foron os rapaces. Home, non sei. Non creo que foran os alumnos da escola, non? Xa me parecía raro que foran tan amables cando souberon que ia ser o director. Está claro que este é a súa benvida oficial ao meu novo cargo. Seguro que é só o principio, Que che fixeron no coche, Xurxo? Non é o coche de Xurxo, é o meu. Ficaron as 4 rodas. Sí, pobre Florencio. Pois, creo que sei quen foi. E quen? É que non sei se dixilo, Xurxo. Veña, Dani. Está ben, foron fitos os seus amigos, pero pensaron que o coche era teu. Como que pensaron que o coche era meu?
Sí, é que onte andaban dando voltas por aquí E víchelos ti, pica as rodas? Sí, preguntaronme se este era o teu coche. Como non o vira antes, pois díxenlle que sí. Despois marchei. Así que o que querían era picarme a min as rodas, non? Pois creo que sí. Vaya, vaya, pois iso xa ten máis sentido. Pero non nos irás castigar, non? Vou falar con eles. E despois xa veremos. Aí tes. Chao, relojiño. Que tal vai todo? Ben. Mal. Xa vin a Chano por aí facendo a reportaxe sobre ese home que de Portosás que resultou ser un orangután. Sí. E que tal foi o reencontro? Estou tola por el, María. Iso xa o sei. Pero que vas facer? Nada, que queres que faga? Ele está con Ana. Son mozos. Viven xuntos. E Ana é a miña amiga. Así que Ana é o problema. Sí, Ana é o problema. Non lle quero facer mal. Xa, Paula, pero ti pensa na situación. Chano e ti estades namorados. E mentideslle a Ana. Eu penso que todos saides perdendo. Ti crees que lle debería dicir a Chano que estou namorada dele? Eu penso que sí. Se non o faz, vas te arrepentir durante moito tempo. Aí tes razón. Eu estou namorada de Chano. Pode que ele ainda estea de min, non? Estou segura de que sí. Vou falar con el, María. Voulle dicir que eu quero que quede aquí comigo. Eso está moito mellor. Gracias. De nada. Pois sí, Melgacho, sí. A cabeza esa que topei na miña leira. Diz que é dun mono. Dun mono non, dun orangután. Cousas que pasaron. E dixo eu que faría un orangután aquí en Portosás. Manel Naveiro. Manel Naveiro, ese quen é, Melgacho? Un mariñeiro daqui. Cousas que lle pasaron. E logo que cousas lle pasaron, non? E veriste. Manel Naveiro era un de Portosás. Non falaba con ninguén porque dicía que non tiña nada que dicir. Un día marchou embarcado e volviu 2 anos despois. Traía un orangután. Un orangután, dis. Comprara-o en Sumatra. Un orangután de Cama Sumatra. E trouxe pa a miña leira, logo. Manel Naveiro só falaba co orangután. Falaballe raro. Nunha lingua que só el coñecía. Un día o mono morriu e Manel Naveiro enterrou. Ajá, e fui no enterrar entre as miñas patacas. Claro, é a típica historia de mariñeiro de Portosás con orangután. O mono era moi famoso e tiña un nome. E logo como se chamaba? Fernando. Ai, o mono chamábase Fernando, ti. Fui hai moito tempo. Cousas que pasaron. E dixo eu que se era tan famoso ese tal Fernando igual ainda lle podemos quitar algo, Home, claro, pasen e vexan o cranio do famoso orangután Fernando. Unha pasta. Manel Naveiro falaba unha lingua que só coñecía el. E o mono escuitaba. E mesmo facía como se entendese. Home, que agina, habían de facer unha parella, Peor que aos da Garda Civil. Peor que a vosa. Cousas que pasaron. Ten cuidado que ainda vas mallar aí, mono. Xa veredes co que cara ben Xuxu despois de ver as rodas picadas, ó. Vai vir enfadado e vai ser peor, Tranquila, ti deixa que se enfade. Xa teña a segunda parte do plan preparada. E se nos descobre? Como nos vai descubrir, ó? Home, podo sospeitar. Pero se non hai probas, non hai caso, entendes? Antes de empezar, quero falar moi seriamente con vos.
Onte, algúns de vós picastes as rodas do coche a don Florencio. Do Don Florencio non. Ala, xa foi cantar o outro. Sí, as rodas que picastes eran as do coche de don Florencio, non as do meu. Vale, chapuza. Xa sei que tiñades pensado iso para min, pero saiu vos mal. E don Florencio está moi desgustado. Vai nos castigar. Non, non vos vou castigar, pero quero que fagades unha cousa. O qué? Quero que vaiades falar con don Florencio. Que lle explique de lo que pasou. E que lle pidades desculpas. Sempre igual, pedir desculpas, é como estragalo todo. Sobre todo sendo un clásico como de picar as rodas. E ben coto, vino contentiño ben, eh? Si, ó, vai quedar apirolado de todo cando saiba. Hola, Petróleo e compañía. Que tal, Ramón? Que apareciu de Cormelle ese que che ia comprar o barco? Non, pero falei con ele e díxome que firmaba os papéis mañán. Ah, dis que mañán, claro, claro. Ramón, ese comprador chamase Xan Marzoa, non? Pois sí, coñece. Non o coñezo. Pero sei unha cousa. Leva 2 meses en suspensión de pagos. Buah. Como que está en suspensión de pagos? Non ten unha peseta. Ah, sí, é un pouco complicado que poida pagar o barco, non é? Home, eu deso non tiña nin idea. Seguro que non? Estábasme subindo o preço do casador con mentiras, Ramón. E xa se fose que? Os negocios son os negocios. Os negocios son o carallo, a mí non me gusta nada, che. Tanto me ten que che guste como que non. O preço é o mesmo, eh? Xa aparecerá outro comprador. Eu creo que non é, con Chancholle non se vende nada, nunca se vendeu nada. Vendesme o casador ou non mo vendes? Está ben, de acordo, pero nos 7 millóns que quedamos, Che, esa foi a oferta que che fixen. Pensando que a ovella esa de Cormelle che daba 10. E a única oferta agora é a de petróleo. Douche 4 millóns, e vas que chutas. Ao principio dixeche 5. Sí, pero agora parece que di 4, e non hai máis ofertas, non? Non. Bo, está ben. Ramonseño. Xa che levarei os papéis para firmar. Xa temos barco, nene, xa Sí, temos... señor. Tieso máximo, Suís. Voando. Epa, Veña. a ver, veña, vente Larga para pa bordo. a ponte, che. agárrate a mão. Que? Pero mira que maquinón. Ten 90 cabalos, Como o Titanic. Tanta historia ao final do cráneo era dun orangután. Sí. Pero a min dame para unha segunda parte da reportaxe. Vas quedar por aquí un día máis? Non terminarei no de escribir en Santiago. Marcho hoxe. Xa. Pois antes de que marches teño algo que che dicir. Ok. Verás, é que cando me dixeches que estabas namorado de mí... E non. Non prefiro non volver con iso, Espera. Cando mo dixeches... Pois non sei, empezateste a comportar de outra maneira. Menos histérico, queres dicir? Sí. Xa non tiña nada que perder contigo. Pois eu empecé a pensar en ti. E deime conta de algo. Que me queres dicir, Paula? Xa non, xa sei que isto agora non ten moito sentido. Que estás con Ana, que vas marchar. E que vas pensar que estou tola. Pero namoreime de ti. Non ten moito sentido, verdade? Pois non. Xa non, quédate comigo. Moi ben. Agora vou vos dar a oportunidade de vos desculpar con don Florencio por lle picar as rodas do coche. Non te preocupes, ó, que xa falaremos un día destes con el. Que presa hai, non? Florencio, xa podes pasar. Hola, rapaces. A clase ten algo que che dicir. Empeza. O que, ó? E logo porque teño que ser eu? É este? Veña, Fito. Vale. Está ben. Nós o que queríamos era picarlle as rodas ao coche de Xurxo. Pero confundímonos. Por culpa de Dani, por certo. E tocoulle a vostede, que non tiña culpa ninguna. Pero de que culpa falas? E por que lle queríades facer algo así a Xurxo? Porque da outra vez dixo que non nos aguantaba. Sí, dixo que éramos uns pernos e que odiaba estar aquí. Xa me dirá, picarlle as rodas era o mínimo,
E que esperabades conseguir con iso? Que Xurxo marchara, que vostede quedase de mestre. Imagino mal que nos cae o Xurxo para preferirnos a vostede. Xa imagino, xa. Pero quero que teñades clara unha cousa. O meu posto agora é o de director desta escola. E o voso mestre agora é Xurxo. E el non pensa que sodes uns pelmas, nin vos odia, nin nada parecido. Pois sei que ben o dixo, Equivoqueime cando dixen. E agora tócame a min pedirvos desculpas. Sinto de veras ter feito aqueles comentarios. Espero que a partir de agora lle poñade as cousas un pouco máis fáciles a Xurxo. De acordo? Home, ímolo intentar, pero eu non prometo nada, Un momento. Estades castigados en o primeiro recreo durante un mes. Por que? Por picarme as rodas do coche. E agora fora. O peor xa o pasaches. A partir de agora vaiche ser todo máis doado con eles. Xa verás. Gracias, Florencia. Que vos parece? Cráneo do famoso orangután Fernando. Unha reliquia da historia de Portosás. Unha foto con Fernando, 500 pesetas. Perfecto. Que, Pitusa? Non poñas cara de non, Que sacarlle tallado ao Mono Sapiens é legal. É un timo. Legal, pero un timo. Noso, Evaristo, que os primeiros visitantes deben estar a chegar. Que visitantes? Que visitantes? Falei cun amigo que fai rotas turísticas pola zona e vai traer xente de fora a ver o cráneo. Que? Aí veñen. Pasen, gentleman, pasen, por favor, e contemplen o cráneo do famoso orangután Fernando. Botame unha man, Evaristo. É o monumento de Portosás. O cráneo Fernando, que aí un poquinho a pé, outro poquinho andando. Nacido en Sumatra, e morto aquí, na vila, en Portosás. Quitando unha foto con el son 100 pesos. Estános timando. Que é un pouco atolado pouco. Poñes aquí, compañeiro. Por tocalo, 200 pesos. Nada de tocalo, señor curá. Deixa que toque meus proviños. Vaya feira. É a pelma. Anímese, señores, fallo unha foto aquí, o teu compañeiro. O pasmo de Portosás. Alégrome de que quedes aquí. Eu tamén. Ti xa tiñas pensado de que no periódico che nomearan correspondente na Costa da Morte? Non, se ni sequera o pedín eu. Pero din que coñezo ben a zona e como lles gustou a reportaxe que fixen sobre o cráneo do orangután. É que a verdade é que vaya historia, Si, creo que currase el Ladislao xa se desfixeron del. Non sendo que eles turistas non se interesou ninguén máis por Fernando. Xa falaches con Ana? Aínda non. O único que sabe é que quedo aquí. Pois fala con ela, vale? Non a quero enganar. Non te preocupes. Lindiño, que? Mira o teu home. Armador e patrón de barco, che. Miña nai querida. Que? Embarcades ou non? Veña. Andrés e María a bordo, veña. Ti cantas veces subiches nun barco? Eu, un par delas, polo menos. Sí. Veña. Manqui, aponte, veña. A orde, patrón. Menos cachondeo, que agora son eu que corta bacallao ou que? Toma, papi. Isto é a miña camisa de navegar, non é? Non, pero exactamente igual. Non viaxo por todo o mundo, pero seguro que che vale o mesmo. Ai, lindiña. Estou me mareando, Pero se ainda non saímos. Non xa, pero o movimento este. O que pasa non ten gracia. Sí, sodes todos de terra, Sí, A ver, dime para pouco que marchamos, va.